O pasado sábado o Círculo do Sabiñao inauguraba esta exposición do pintor monfortino Arturo Ceide, un resumo da súa obra coa Ribeira Sacra como protagonista, cun motivo moi claro, apoiar a nosa Ribeira como candidata a Patrimonio da Humanidade da UNESCO. O autor da obra gustaríalle que a mostra viaxara polos concellos implicados nesta loita, pero mentre non chega a chantada deixámolos cunha mostra da arte deste artista monfortino.